Moi boas. Hola, que Hola, tal? boa Boa noite. noite. Bueno, entramos xa nesta última parte aquí nesta mega conversa que xa levamos 2 horas interesantísimas e que agora vamos rematar con Rafa Quintía, que é antropólogo, profesor e escritor, presidente da Sociedade Antropolóxica Galega. El xa viu por aquí 3 veces a falar sobre algo que está relacionado con todo isto, non? Que son os ritos e tradicións do tempo de defuntos de San Xoán e do Nadal, que deixaría as conversas polo chat, e tamén contamos con Manuel Santos, que é arqueólogo, especialista en arte rupestre, se non me equivoco, profesor da Universidade do Miño, que, xa ten explicado con Carlos as festas solsticiais dende o Castro de Vigo, ou as liras que están a aparecer nos petróglifos tamén, non? E que nos van a falar hoxe da arqueoloxía do inmaterial, desas festas con elementos que apuntan a prehistoria. No caso de Rafa, hai esas músicas, eses sons ligadas a estes ritos de invernía, por exemplo, en Troido, non? E con Manuel tamén eses vínculos que pode haber destas músicas, estes sons, con todo o que é arqueoloxía, non? Entón, sin máis, Carlos, douvos paso para iniciar esta última parte. Fantástico, fantástico. Pois moitísimas grazas, Borxa. Quero dicir que o meu teléfono debe estar ao 5% de batería. Entón, se de pronto desaparezo, voltarei a conectarme xa co chisme aquí cargando, e seguramente escoitarase dun xeito un pouco diferente a través do artefacto. Pero bueno, non vos preocupedes. Bueno, esto é impresionante. Manuel Santos, en tantas ocasións temos falado, ¿no?, de que os arqueólogos, como dicía Barry Cunliffe, o teu compañeiro Barry Cunliffe, seguramente a arqueoloxía é unha ciencia pois máis antiga que a propia musicoloxía. Bueno, tedes xa unha gran experiencia, sodes un pouco os grandes capitáns dese sentimento pois multidisciplinar, ¿no? É algo que sorprendeume moitísimo de Almagro, ¿no? Que ele estaba obsesionado en encontros multidisciplinares. Puidestes escoitar un pouco do que estábamos a falar durante esta media hora anterior ou... Sí, casi a maior parte. Escoitei casi toda as dúas fases da conversa, sí. Vale. Manuel, ti que eres arqueólogo, o que contaban os gaiteiros, ¿no? Esa función da música para eses ciclos do ano. Estamos a falar de algo que pode ter capas realmente antiquísimas, ¿no? Sí, efectivamente. Hai unha cousa que debemos ter en conta, na arqueoloxía, e eu creo que en xeral na historia, que cada período histórico é consecuencia de todo aquilo acontecido no período anterior. É dicir, ningún período nace da nada, no que é consecuencia de algo producido anteriormente, algo de pura lógica, non? O problema ven, claro, hasta que punto non podemos remontar os fenómenos, en que momento hasta que punto podemos rastrexar a súa orixe. E aí é onde aparece ese termo que creo que foi Borxa que falou, non? De arqueoloxía do inmaterial. Que iso realmente é un problema, porque se busca a definición de arqueoloxía, en calquera dicionario, máis ou menos vai a decir que o estudo das culturas ou das sociedades humanas a través dos seus restos materiais. É dicir, que os arqueólogos estamos acostumados fundamentalmente a traballar con restos materiais. E entón aquí o problema xurde de como vas a abordar un tema como a música, que é inmaterial, as danzas, que son inmateriais, as tradicións orais, etc. Como podemos rastrexar iso, non? Pero o certo, claro, a clave está, efectivamente, non, no que decía Almagro, na interdisciplinaridade, non? Esa creo que é a clave para estudar este tipo de problemáticas tan
tan complexas. Pero tamén me gustaría decir que a interdisciplinaridade é algo relativamente recente en arqueoloxía. Realmente os arqueólogos tradicionalmente nos dedicábamos a excavar, a sacar obxectos, a clasificalos e a través de aí, procurar estudar de que forma vivían, os seus asentamentos, o seu sistema económico, etc. Pero abordar temas, por exemplo, como a música, de feito, eu creo que é un tema bastante recente, non? En arqueoloxía. E, de feito, a mí se me preguntaran que temos sobre a prehistoria de arqueoloxía do noroeste, non, antes da aparición da escritura, non, da idea do ferro para atrás. Eu creo que hai como 3 ou 4 anos respondería, pois non hai nada. Non temos absolutamente nada, porque non hai nada feito, non? Pero o certo é que nos últimos anos, precisamente, están aparecendo cada vez máis evidencias, non de instrumentos musicais, por exemplo, porque, por desgraza, o solo predominante en Galicia, que de carácter ácido non permite a conservación de materias orgánicas, non? Que estean feito a maioría dos instrumentos, pero sí que falaremos despois, si queredes, das súas representacións en arte rupestre. É fascinante. Bueno, creo que podemos anunciar xa que Manuel Santos ten atopado xa non unha, senón varias liras atlánticas en petroglifos de Galaecia, correcto? Sí. Mira, a verdad que é curioso, Maravilloso. Con esas cosas do destino. Eu creo que cando empezamos a falar, Carlos, entre máis eu, sobre o tema da música na prehistoria, foi alá polo 2016, creo que facía como 15 días, 3 semanas, que aparecera a primeira lira de todo o noroeste representada, non? Casualmente. Pero tamén eso xa podo anunciar que nun estudo realizado o ano pasado en colaboración co Instituto de Patrimonio de Santiago do CSIC, podemos identificar un petrolífero realmente excepcional e, ademais, unha vez máis o destino parece que se empeña en xogar a noso favor, porque se trata do petrolífero de Laxe dos Bolos, situado en Caldas de Reis, onde identificamos polo menos 5 liras, casi seguras que son 5, e 2 máis probables, gravadas nun petróglifo que ademais ten unha orientación astronómica e ademais que ten que ver co amencer. Quero dicir que temos nun petróglifo unha alborada, un San Xoán e 5 instrumentos musicais. 5 liras en concreto. Nada máis que iso, non? Algo realmente increíble. Qué maravilla, qué maravilla. Rafa Quintía, moitísimas grazas por participar nesta experiencia. Fíxate, Rafa, cantas veces negóusenos que a nosa música pois tivese máis de 100 anos ou 200 anos, porque claro, os musicólogos dicían o que existe é o que está escrito nas partituras. E a oralidade, pois, era algo, pois, volátil que non se consideraba unha proba científica. Hoxe todo eso xa cambiou. A musicoloxía xa está estudando a oralidade, hoxe pouco a pouco, o que antes podía ser unha fantasía, non? De pasar da gaita que hoxe coñecemos, ou das pandereteiras, as nosas músicas tradicionais, facer unha ponte cos petróglifos, era un romanticismo, o mundo dos druidas, aquelas xentes do século XVIII, románticos, jajaja, pero que hoxe, pouco a pouco, estamos achegándonos, estamos realmente conseguindo conectar todo isto. Nun dos nosos encontros, Rafa, dixéchesme que o gaiteiro podía ser algo así como un dos heredeiros do chamán. Como poderías explicar un pouco esta idea?
bueno, é así como un titular, non? Pero contextualizando un pouco o que dis, bueno, antes de nada, boas noites a todos, boas noites, Manuel, e a toda a xente que nos ve. Sí é certo, non? Digamos que a historia ten un hándicap, bueno, non un hándicap, é o seu método de traballo que se basea nas fontes escritas, non? Fundamentalmente. E a arqueoloxía, como dixo Manuel, é no estudo dos restos materiais. Entón, parece que se algo non deixa unha pegada material ou se algo non está consignado de forma escrita, non existe. Pero hai outros métodos de achegarse ao estudo da cultura, non? Por exemplo, nós, claro, na antropoloxía estamos acostumados a traballar coa inmaterialidade, entón, bueno, que non exista un texto escrito, que non exista un resto material, non quere decir que algo non existira. Entón, hai outras formas de achegarse a ese coñecemento. Tendo en conta unha cousa, o ser humano, a idade da oralidade é o 99% da existencia da humanidade. Directamente. Entón, como decía antes Manuel, ou non sei se foi Manuel ou na charla anterior, vamos a ver, a cultura non é algo inmutable, é algo que fluye, que cambia, non? Nin todo é novo, nin todo é un fósil. A veces pensamos que, bueno, isto é ancestral e que foi inmutable durante miles de anos. Non, as cousas vanse refacendo. Pero eso non quere decir que non haxa un fío de Ariadna que conecte moitas veces o presente co pasado, porque a cultura é como estes doces mil hojas, onde se van superpoñendo capas e a veces podese facer unha incursión de forma transversal en notar acenos, notar trazos, ¿no?, de pervivencias que se remontan a ese pasado. E isto é moi fácil de entender cando ti lle dis a alguén, pois moitas veces custa entender que, bueno, pero esa tradición como vai ter 1000 anos? Ou esa cantiga, ou esa música, como pode ter 200 ou 300 anos? Digo, no, o raro é que non nos teña, ¿no? Moitas veces, ou unha creencia, ¿no? Por exemplo, poñamos 3 exemplos. Un material, un fouciño ou unha agulla de coser é cambiando o material, o aceiro, polo oso, é exactamente igual que hai 30.000 anos no Paleolítico Superior. E seguimos usando agullas de coser que son instrumentos creados hai 30.000 anos. Poñamos algo de carácter inmaterial. Pois, por exemplo, unha institución de parentesco como a familia extendida. Cantos miles de anos ten unha institución como a familia extendida? Entón, algo tan esencial, por exemplo, como a música, que é unha ferramenta fundamental nos procesos de endoculturación e non só nos procesos de transmisión da cultura, sino nos procesos da creación do vínculo materno-filial a través do afecto, a través da música, da vibración, do canto, desa caixa de ritmos que é o corazón. Como non van perdurar as músicas se é algo esencial para a nosa existencia en sociedade? Igual que as crenzas religiosas, moitas veces, tenden a mudar, non? Custan, e hoxe en día, ainda que somos cristianos culturais, temos pervivencias ou sustratos precristiáns de moitas capas, hai nada, eu mesmo no Concello de Ribadavia recollía un rito etiolóxico dunha capela dedicada a Santa Ana, donde unha persona me contaba que Santa Ana nacera do xeonllo do seu pai. Non, sabe? Calquera que coñeza algo de mitoloxía grega, o nacemento da Atenea nace da fronte de Zeus e Dionisios nace do muslo de Zeus. O sea, vemos como se reutilizan, como na música, unidades de significado míticas noutros relatos. Entón, o normal é que perduren as cousas e que podamos trazar esas liñas, non? Esas liñas de comunicación entre o presente e o pasado, tendo en conta que os procesos culturais son dinámicos e que hai engadidos e creatividade sempre humana. Pero quen vaya, por exemplo, ao templo de Fut en Egipto vai ver pandereteiras representadas nas paredes. Hai flautas no Paleolítico Superior. Tanto, que aquí non atopáramos unha flauta non quere decir que a xente non tocara a flauta, ou que non tocara a percusión, ou que non tocara outros instrumentos, ou que non existira unha música, porque a música é fundamental, como digo, para a socialización. Entre outras cousas, porque somos uns animais que levan a música dentro do corpo. E respecto ao gaiteiro, chamán, quero dicir, o chamán é un oficiante dunha práctica dun sistema
religioso ideolóxico que tenga capacidade da comunicación co mundo dos espíritus e tenga capacidade tamén da transformación. A música formaba parte das técnicas chamánicas e un día falamos das similitudes que existe entre o canto e as técnicas instrumentais chamánicas e os cantos de berce e a percusión que usan as nais para calmar os estados de ansiedade dos nenos pegando o peito e tocando a xóuxeres, que son os instrumentos similares aos do chamán. Entón, a música utilizada polo chamán ten a capacidade, eu creo que o chamán observando as nais como a través da música e do canto conseguían a transformación dos estados de conciencia dos nenos, aplican esas mesmas técnicas nos seus estados de transformación. E o gaiteiro, como representante da música, non, a través da música, por seu poder, non só lúdico, sino ritual, conseguía tamén a transformación dos estados de conciencia dos propios participantes, que nos serán nas xuntanzas, ou se queredes falaremos do tema da alborada e dese poder, ¿no?, que teñen ese tipo de pezas de carácter cíclico e de trance. Por lo tanto, nese sentido, o gaiteiro, con esa capacidade que ten da transformación dos estados de conciencia a través do uso da música, podería se equiparar aos chamáns. Maravilloso, maravilloso. Hei de confesarvos que a miña experiencia de gaiteiro, nada, eu tiña apenas 8 aniños. Só sabía tocar 2 pezas, unha muiñeira e unha alborada. Levaba moi poucos meses tocando gaita. Fun a unhas festas co meu pai na Mezquita, en Ourense, de onde era a miña familia paterna. E esa noite creo que se quedou sen batería. Creo que se quedou sen batería, non? No, bueno, pois mentres continuamos nós, eu unha pregunta que tiña primeiro para Rafa, logo para Manuel. Primeiramente a ti, Rafa, un pouco os sons, a música, as alboradas inseridas no que son as mascaradas de inverno no noso contexto, agora o entroido, un pouco que papel cumplen, non? Porque, por exemplo, nos podemos ir a Manzaneda e temos esas danzas giratorias, esa música que tamén se eleva ao trance, non? Temos tamén Viana, Vilariño, eses folións, temos, por exemplo, bueno, tamén Manzaneda, non? En Laza, que pois igual non hai un peliqueiro, pero ves a moita xente con sachos tocando un pouco de todo. Entón, que papel cumple a música, os sons nestas mascaradas, non? Que tamén é algo que queríamos tocar hoxe. Sí, eu en todas estas mascaradas do ciclo de invernía distinguiría 2 cousas diferentes. Unha é o son e outra cousa é a música. As 2 están presentes e eu creo que moitas veces con funcións diferentes, non? O son está presente, por exemplo, nos fulións, nos toques de bombo, nas máscaras de Manzaneda, nos toques de cornas, nas eixadas, en moitos en mascaradas e entroidos está presente o son, nas chocas, nas esquilas, non? O son, para entender o significado nestas mascaradas, hai que entender o significado das mascaradas, non? Que coinciden con estas datas liminais, onde se produce un cambio de ciclo, donde se está introducindo neste caso o final da invernía. No caso do entroido é a última das mascaradas da invernía que dá paso á primavera, non? Entón funcionan de algún xeito como ritos de paso, onde se deixa atrás pues, a escuridade, todo aquilo que mantén un pouco a terra morta, se produce estes actos de regeneración. O son ten 2 funcións principais. Unha, anunciatoria dese tempo liminal que chega deses ritos. Por eso, xa dende o San Antón se empezan a tocar aos cornos. En moitos lugares de Galicia tocabanse os cornos anunciando o entroido que iba a chegar, que depende, obviamente, do calendario lunar e que a veces cae antes ou despois, non? Entón, o son ten un principio anunciador. Fixadevos un tema interesante. Cando eu fixo o traballo de campo en Xermade, Concello de Lugo, a ese toque que se facía xa dende xaneiro, polas noites, coas cornas, tocaban tanto corno de animal como as buguinas, os cornos mariños que chaman eles, chamabanlle aborear. E era a boreada das máscaras. Iban aboreando, anunciando a chegada dese tempo.
E por outra parte ten un poder esconxurador, o son. O toque das chocas, o toque dos bombos, escorrenta o mal. Directamente. E ademais sabémolo de forma clara, porque, por exemplo, en Galicia existen, e en toda a Península Ibérica, toques específicos de campá para escorrentar as tormentas, o tentenude. As propias campás levan unha inscripción que poñen tempestate in fulli, o sea, que o son das campás esconxura o mal. De igual xeito, os axóuxeres escorrentan o mal e utilizanse como instrumentos protectores dos nenos. E as chocas, que protexen o gando frente ao maligno, por eso levan as cruces, e escorrentan o mal, aparte de saber identificarlos. Por lo tanto, o sonido dos bombos, o sonido das chocas e das esquilas ten un fin de escorrentar todo aquelo que, en principio, mantén morta a natureza. E despois temos a música, como festa ritual, ten moitas capas. É eso que decía Marcel Mauss, un feito social total, inclúe moitos aspectos. E ten unha componente lúdica, todas as mascaradas teñen componentes lúdicas. É habitual no tempo de entroido, de feito o tempo de entroido normalmente coincide co final dos seráns, fiadeiros, ruadas, porque xa chega a primavera, chegan as festas patronais, hai máis momentos de socialización. A música ten que ver co aspecto lúdico, coa socialización, co moceo, tócase nos bailes pola noite, moitas veces, pero tamén coa festa, coa alegría da festa. E no caso da alborada, que ten que ver o seu significado con ese despertar, con ese comenzo, con ese arranque, eu creo que a utilización das alboradas nas mascaradas do ciclo invernía, sobre todo vinculadas ao solsticio inverno e ao solsticio de verán, ten que ver precisamente con ese fin anunciador dese tempo novo e con esa función tamén de transformación. A transformación que leva implícito estes ritos de paso. A transformación que se escenifica a través do uso da máscara e a transformación que se representa na propia estrutura da alborada a través das infinitas variacións que se van desenvolvendo na fase intermedia da alborada. Desde ese comenzo, todas esas variacións que incitan a transformación para logo volver a unha fase similar á inicial, pero diferente, porque a estrutura alborada sigue esa estrutura do rito de paso coa súa fase, ¿no?, inicial de separación, a fase liminal e a fase de reintegración. Volvemos, xa temos a Carlos connosco outra vez, volvemos a retomar a pregunta que estaba facendo el, a reflexión. Si antes apuntar que a xente que nos sigue, si quere ir deixando algunha pregunta, que vayan deixando polo chat, e a medida que vai avanzando a conversa iremos metendo, pero en todo caso vamos a dar paso xa a Carlos, que xa volve a estar connosco para que continúe con que nos contaba antes. Nada, o meu teléfono móvil morreu, entón cambié a unha tablet. Espero, escoítase máis ou menos ben? Sí. Suficiente? Ben, moi ben. Sí. Vale. Pois nada, estaba a contarvos que esa experiencia iniciática como gaiteiro ali na aldea da Mezquita, só sabía tocar 2 pezas, estiven tocando con toda a xente da Mezquita até as 5 da mañá, e puiden experimentar que aquelo de tocar a gaita non era unha cuestión de facelo ben ou mal ou ter un repertorio máis ou menos rico, senón que era un pouco o que comentaba antes Rafa. Era como unha chave a outro mundo. O sea, toda aquela xente que eu coñecía, xente maior, xente loable, de pronto entraba nun estado de tolemia colectiva, gritaban non pares, así até as 5 da mañá. O sea, con 8 anos sentín que aquel instrumento tiña unha capacidade de xerar un estado de trance. Foi a miña primeira experiencia dun trance colectivo. Impactoume, realmente impactoume. O sea, e creo que é xusto o que estabas un pouco argumentando, Rafa. Como te soa isto que te estou a contar? Sí, absolutamente. Eu teño vivido, porque son gaiteiro. Bueno, decir que son gaiteiro contigo diante, pues así dá un pouco de vergonza. Pero bueno, eres gaiteiro. Pero claro que vives o poder de transformación da propia música, ¿no? E como a xente vai entrando no trance. E pensa que ese poder de transformación leva ao gaiteiro, convertido nun oficiante dun rito, a posibilidade tamén da improvisación e aí sobre a marcha, pulsando a emoción da xente, alterando o seu propio desenvolvemento das pezas. Eu creo que as variacións ten que ver moito con ese increciendo do estado anímico e da propia
transformación que fai que a propia peza vaya evoluindo, non? Entón, ti fíxate, a idea da música, a transformación, o trance, a catarse, pensemos nunha cousa, na mitoloxía grega, por exemplo, que está, a diferencia da galega, pois foi consignada no seu día, con todas as súas variacións, pero que inventou a flauta? Pan, o semideus Pan, semideus pastoril que vive nos bosques, asociado á fertilidade, á natureza, á regeneración, tamén a catarsis, aos ritos orgiásticos, inventa a flauta. Relacionado con mito asociado con unha ninfa, moito máis complexo, pero a flauta na propia mitoloxía ten un origen pastoril asociado precisamente a determinados estados que se producen a través da execución de determinadas, eu creo que de determinadas músicas máis propicias para ese tipo de transformación e a eses climas que se crean neses encontros onde o auténtico oficiante é o gaiteiro. É que é impresionante, o sea, por exemplo, cando os arqueólogos, Manuel, falades desto que chamades a longue durée, ¿no? De que hai cousas que non desaparecen, non morren, sino que, bueno, como comentaba Rafa, ¿no? Vanse adaptando aos momentos, pero a tradición continúa. O mellor os obxetos cambian, pero hai un continuum aí. É curioso porque comentaba Rafa o tema dos pastores e tal. Pois mirade, o que se considera unha das primeiras representacións da gaita no mundo é un gaiteiro da época helenística en Grecia que era un pastor, e aparece a gaita vinculada a un mundo bucólico do pasado. Ou seja, xa na época helenística era algo vinculado ao pasado, non era algo actual da cultura urbana. Era xa un soño, bueno, de épocas anteriores e, curiosamente, pois moitos dos informantes destas alboradas como a que gravei con Baiuca eran pastores, gaiteiros pastores. O sea, é unha longue durée clarísima, non? Con todas estas cousas que íamos falando, este tipo de ritos, como funcionarían este tipo de festividades? O sea, Manuel, polo que coñecemos, incluso chegaches a conectar todo isto con a festa do Lughnasadh, incluso en alguna ocasión contábanos como podería ser unha festa nun castro na Galicia, con xente de diversos sitios que viña a participar desa festa dese castro, ou sea, algo que pode soar case a un festival celta como os que se famose. Como poderías contarnos algo de todo isto? Claro, es que ese tipo de festas cíclicas teñen funcións diversas, non? Unha delas, evidentemente, é cohesionar a sociedade, non? Propiciar a interacción entre individuos que pode ser que mesmo que non convivan, non? Xente de diversas procedencias que coinciden nunha data e nun lugar para, digamos, interaccionar directamente. Pero, por outro lado, hai un elemento importante e é, por un lado, dotar de sentido ao tempo, ordear o tempo, e, por outro, tamén ordear a paisaxe. Que quere dicir isto? Que hai o tempo e a paisaxe son indisociables en sociedades prehistóricas. E isto é porque o tempo se mide con referentes espaciais. Unha sociedade, por exemplo, que non ten escritura, non pode dicir que o inverno empeza o 21 de decembro. O que se manexa nas sociedades prehistóricas son referentes espaciais. Como funcionan? E aí onde entra a arcoastronomía. O inverno empeza cando o sol aparece por tal montaña, ou cando o sol se pon pola outra, cando aparece a lúa desta forma ou de outra, ou aparece unha determinada constelación ou estela no ceo. É dicir, que están usando referentes espaciais para medir o tempo. Entón, digamos que este tipo de festas funcionan como estruturantes da sociedade, ordenadores do territorio, porque o lugar da festa se converte, digamos, nun centro, nun eixe dese territorio, e ordena o tempo que establece o inicio e o final das estacións.
E por ese motivo, normalmente ese tipo de festas, normalmente cando aparecen descripcións, non? En textos antigos, vemos que son lugares de mercado, donde se establecen alianzas, se acordan matrimonios, se resolven asuntos pendentes legais entre familias ou entre individuos, etcétera. E dai non esa recurrencia a que estes lugares onde os arqueólogos encontramos elementos rituais como enterramentos de forte contido simbólico, non? Petróglifos ou grandes castros que podían ser capitais políticas de determinados territorios, o importante que estean alineados astronómicamente. Un pouco eso, que son, digamos, festas plurifuncionais. Tal como, bueno, lembras, ¿no? Que comentábamos no Castro de Vigo, ¿no? Que serían sitios onde terían lugar todo ese tipo, non? De actividades diversas, non? Tanto de cado sagrado como de outro tipo. Entón, cando estábamos a escoitar aos expertos das gaitas antigas de Zamora, do norte de Portugal, e todo isto vinculado ao mundo das máscaras, ao entroido, podemos falar de capas que non sei, quen iría máis atrás? Un arqueólogo ou un antropólogo? Pues non o sei, pero mira, hai unha cosa interesante. Desde hai tempo que estou dando voltas ao impacto que tivo a escritura por exemplo, en sociedades prehistóricas, por exemplo, a da antiga Galaequia, non? O primeiro que fixo, a cuestión, sobre todo, me preocupaba porque a arte rupestre entra en forte decadencia ou ben desaparece cando aparece a escritura. E isto é algo universal. Parecen dos fenómenos incompatibles, a arte rupestre e a escritura. Pero, claro, un se pregunta, pero por qué? Eu creo que un dos impactos que tivo a escritura cando é traída por los romanos ao noroeste é que aí divide parte da sociedade en dúas. A que sabe escribir e a que non sabe escribir. A que vai a continuar na oralidade e a que vai a ler e a tener acceso aos textos que se consideramos clásicos. Se divides a tal punto que mentras unha vai a beber a súa tradición vai a ser a greco-latina, vai a ler a Platón, vai a ler a Aristóteles, a outra parte da sociedade que non vai usar a escritura vai a continuar na oralidade e vai a seguir, digamos, mantendo a tradición. Digamos que aí a sociedade se divide en dous fenómenos, en dous trayectos paralelos que sí que vai a haber, van a interaccionar, ¿no? Ao longo da historia. E entón, a cuestión é, non temos problema en recoñecer nos nosos sistemas políticos, filosóficos, de pensamento en xeral, recoñecer, por exemplo, aos filósofos gregos do século V a.C. E, en cambio, damos por feito que a cultura popular é algo moi recente. Tendemos a pensar que é algo improvisado, que é algo, digamos, que non ten raíces. Ou polo menos que ten unhas raíces moi recentes. Pero o certo é que a oralidade ten unha capacidade tremenda de perpetuarse. E por qué? Porque ten os seus propios mecanismos de manter a memoria. E como mantén a memoria? A través da repetición, a través da música. A música é un elemento fundamental para memorizar, as recitacións, os refráns, os pareados, etc. Esa repetición constante é o que permite conservar na memoria ao longo de milenios. E aí, bueno, cando falaba Rafa de Santa Ana, que naciu a partir do xeonllo do seu pai. Efectivamente, está, digamos, actualizando un mito, ¿no? E eu creo que é posible
Me acordo xa hai bastantes anos, 15 ou 20 anos, lendo esta famosa aplicación de Alvarello sobre as tradicións orais de Galicia, que fai unha recopilación no século XIX de determinados contos e tradicións orais galegas, e nunha delas o de Xurenzás. Leandro Carré, dis. Carré, Leandro a Carré, efectivamente. Do orixe de Xurenzás, do nome de Xurenzás. E aí relata perfectamente un matrimonio trifuncional que parecía absolutamente inspirado no matrimonio trifuncional que relatan os textos clásicos de como se chama este héroe lusitano? Viriato. De Viriato. Exactamente. É un conflicto entre un home e o pai dunha rapaza que primeiro intenta mercar a rapaza, despois trata de, non sei se combate co seu pai e finalmente hai unha boda legal. Quer dizer que ten esa estrutura trifuncional indoeuropea e por lo menos durou hasta o século XIX. E isto debido precisamente a eso, esa capacidade das sociedades sin escritura para perpetuarse. E o curioso, cando falabas antes de me salto hacia agora. Sí, por eso que moitas veces, cando falabas de que dura máis, non? O etnográfico ou o arqueolóxico. Eu creo que moitos aspectos ten mudado nos últimos milenios infinitamente máis a tecnoloxía que as tradicións orais. Incluso si obviamos todas as innovacións tecnolóxicas do século XX e XXI. É curioso, non? Como, a pesar do cambio de modos de vida, do cambio da estrutura social, da aparición de novas tecnoloxías, como as tradicións consiguen adaptarse, non? Como consiguen sobrevivir a pesar de todo iso. Entón, quero dicir que eu creo que a metodoloxía adecuada sí que pode ser que podamos estudar arqueolóxicamente aspectos etnográficos de milenios de antigüedade. Que interesante, que interesante. Manuel, lembro nunha conversa con Barry Cunliffe, o teu colega Barry Cunliffe, o arqueólogo, de preguntarlle, bueno, dende a miña perspectiva de músico, ¿no? Dicía, fíxate, Barry, que teño a sensación de que existe unha fascinación sempre en Galicia sobre o Mediterráneo, que como que as cousas atlánticas non temos tanta confianza, non, sobre as nosas cousas atlánticas, como que sempre todo o que ven do Mediterráneo sempre é mellor, sempre máis avanzado, sempre... Barry Cunliffe dicíame, I don't think so, non creo. Eu creo que o Atlántico, por tradición, trinca do Mediterráneo o que lle interesa e despois despoxa, unha vez que pasa a moda, e sigue un continuum de cousas que xa estaban aí. O sea, fascinoume esas palabras. Fíxate, o que comentabas do cambio da escritura, coa escritura, ¿no? Esa diferencia entre pues, a época dos petroglifos e cando chega a escritura, estaba a pensar pues, ahora mesmo a xente que está en internet e os que non están, ¿no? Hai un novo, estáse a reescribir a historia, un novo orde, moita xente que non sabe nin quen é Bob Dylan, pois o mellor porque non están nos foros nos que conviven ou, músicas que un cambio de tecnoloxía cambia radicalmente. É curioso que, por exemplo, isto que falábamos, ¿no? Esta fascinación polo tema de Grecia, de Roma, a escritura seguramente, na música, pois fixo que estamos a falar das escalas da gaita, das escalas das pandereteiras, da nosa música, con nomes de tribus gregas, ese modo que atopou Jorge Lira nesa gaita do 1500 en Lisboa,
un modo propio de esa gaita que moi probablemente pois non se inventou no 1500, senón que seguramente pois estaba aí centos de anos antes. Estamos a decir modo dórico. Os dorios eran unha tribu ali de Grecia, pois porque eles escribiron deste xeito. O modo mixolidio, pois que é o modo que utilizaba pois as gaitas escocesas ou Perfecto Feijó, ese tipo de o sea, estamos utilizando sistemas que chegaron escritos, codificados por Grecia, por Roma, despois pola Igrexa, pero que no fondo, pois nós podíamos chamarlle o noso xeito, pois o modo da gaita de Pontevedra, o modo da gaita de non sei que, o modo de pandereteira de non sei cantos, pero como que efectivamente a oralidade pois está aí no mundo e por iso pois teño unha certa fascinación por vos, ¿no? Polos arqueólogos, polos antropólogos. Entón, quería preguntarte, Rafa, esta alborada que gravamos con Baiuca, que é como un continuum que van cambiando esas células, decíamos que era como música molecular, que na Idade Media ese tipo de composición pues, le chamaban centonización, ¿no? Pequenas moléculas que intercambiables, pues comentabas, Rafa, que algo así existe nos mitos, na creación dos mitos, con como se conforma un mito. Sí, absolutamente. Eso estudiouno moi ben no seu día o antropólogo belga Lévi-Strauss, ¿no? Digamos que habería que, se collésemos un trespés, unha estrepia para cociñar, poríamos nun pé a lingua, ¿no? A linguaxe. No outro pé teríamos a música, en outro pé a mitoloxía, ¿no? A linguaxe traballa en 3 niveis. O fonema, a palabra e a frase, non? A música traballa normalmente, basicamente en 2 niveis. As notas e as frases melódicas. E a mitoloxía, igual que a música, traballa en 2 niveis, non? As palabras e as frases. As palabras é o equivalente ao que nós chamamos os mitemas, unidades mínimas de significado, que se van reensamblando, reutilizando, para configurar novos mitos. É dicir, os mitemas son como as variacións dun tema na música. Entón, os mitos vanse creando por combinacións de mitemas que van mudando, van variando, se van reensamblando nun proceso que Lévi-Strauss chamaba de bricolaxe. Entón, con esas pezas vamos reensamblando e creando novos mitos, ¿no? E eses mitemas, esas unidades, ¿no? Son as unidades mínimas de significado. É dicir, eu podo ter un mitema, xa non entraríamos a máis profundidades do que un mitoloxema, pero un mitema podría ser, pois eso, un castigo diviño, ou asolágase unha cidade, ou a búsqueda do lume. E entón, en cada cultura, vanse reensamblando e vanse reelaborando, ¿no? Novas variacións de novos temas míticos. En un lugar, pois é o papo rubio que o trae do sol, no outro lado. Entón, vamos readaptando. Entón, a forma de compoñer a música, sobre todo a música tradicional, eso víase moi ben no jazz, ¿no? As variacións sobre temas, é igual que a forma de compoñer os mitos. Porque o mito e a música é do máis antigo da humanidade. A linguaxe é o total. A linguaxe basease no son e no significado. A música destaca o aspecto sonoro e o mito destaca o aspecto do significado. E iso se conxuga a través da linguaxe. E a música, ao final, é unha linguaxe sonora. E a mitoloxía é unha linguaxe simbólica para transmitir ideas, non? Por eso, eu, lembrando a Oreste Plat, que era un folclorista sudamericano, decía que debe merecer igual respeto a relativa inexactitud de un texto mitolóxico que a exactitud relativa dun texto histórico, non? Porque a tradición ten ese valor testemunhal. E como decía Manuel, apostillar o tema da escritura, non? A escritura permite transmitir saberes, coñecementos, historias ao futuro. Pero ten outra parte, e é que corta a veces o fluxo da creatividade. En moitas zonas de África, as partituras, a música escrita, chaman de música morta. En cambio, a música popular é algo vivo, dinámico, porque ti podes estar variándoa, recreándoa. Entón, a literatura oral, a tradición oral, é algo vivo, porque sobre un
fondo como un tipo de reelaborar cada vez que o transmites. E entón, como está vivo e é dinámico, sigue funcionando, sigue servindo, cumple unha función e iso fai que se perpetúe. ¿No? Cando ti ves os primeiros tratados, por exemplo, sobre a mitoloxía clásica, que como foi consignada, non sei, a teogonía, ti ves os primeiros textos de mitoloxía son moi diversos, moi variantes, hai moitas historias diferentes sobre o nacemento dos deuses. Cando eso se consigna por escrito, queda como unha verdade absoluta e a partir de aí o mito é así. Pero hasta ese momento, na oralidade, permite esa plasticidade que é algo propio da música popular e algo que se ve, por exemplo, na peza que fixetes, que é impresionante, da Alborada, as variacións, a flexibilidade de coller elementos, outras estruturas, outras unidades sonoras de outras pezas e ir reensamblándolas, porque é unha forma de mantelo vivo. É que increíble o que ves de comentar, Rafa, que efectivamente a tradición proporciona un xeito de creación maravilloso que está en continuo movimento. O sea, o que fixemos con Baiuca nesta Alborada, pois é o mesmo que fixo Ricardo Portela con Eres de Pontevedra, o mesmo que fixo Martín Kodax coas cantigas de amigo, ¿no? De esas cantigas de muller, paneuropeas, teóricamente, ¿no? Que hai moita xente que está estudando eso, que atopou moitos elementos en común pues, en Serbia. É posible que esteamos a falar de sistemas pues eso, paneuropeos ou incluso máis aló, o sea, cando esa sensación de que cando imos a cousas moi antigas de pronto son moi comuns en moitos lugares da humanidade. Como funciona iso? Funciona como un funil, directamente. Eu penso que canto máis antigo, canto máis común, máis antigo. É o paso na historia do tempo o que vai permitindo digamos, a complexidade das sociedades, os cambios sociais, a diversidade cultural, o incremento da población vai permitindo novas fórmulas, novas combinacións. Pero canto vais abaixo, máis homoxéneo. Os mitos vanse relaborando, as músicas. Entón, hai un sustrato cultural moi profundo. Cando algo atopamos aquí, na cordillera do Atlas, como os entroidos ou as mascaradas do inverno, en Irak, en Escandinavia, en Bulgaria, está a falar dun sustrato moi antigo. E iso quer decir que temos que ir moi, moi para atrás. Exactamente cando? Non o podo decir, pero nun momento onde as diferencias culturais ou onde os contextos ou as áreas culturais eran moito máis homoxéneas, non? E a veces tendemos, por exemplo, por ese certo complexo de inferioridade que temos respecto que é a cultura mediterránea, que é fascinante, non? Pero, a pensar que todo é de orixe romano ou de griego e perdemos de referencia que algo se fixera en Roma así non quere decir que aquí non se pudese ter feito de forma similar porque romanos, galaicos, xermanos comparten tamén un sustrato cultural. Entón, esas similitudes non teñen por que vir por un préstamo cultural, sino que poden vir por compartir un sustrato cultural común. Totalmente. Estaba encantado o colega de Manuel Santos, Barry Cunliffe, co descubrimento dunha roda dun arado romano, o que chamamos aquí arado romano, é que claro, que era da Idade do Ferro, non? O sea, anterior á chegada do romano, tende logo ali, naquelas illas, un pouco a demostración de eso, non? De que, claro, Roma, Grecia, puxeron un novo orden, escribiron, pero como que seguimos a manter unha certa desconfianza nesa oralidade, nese proceso tan noso, e desde logo dentro da música un pouco a sensación que temos en xeral é que vivimos nun lugar do mundo moi privilexiado, porque, como dicía antes Alberto Jambrina, eses pastores que tocaban a gaita, esas tradicións orais dos gaiteiros, das pandereteiras, non é un revival, non é algo que se aprenda no conservatorio, en partituras impresas, é algo que está vivo, esa tradición está viva. Eu teño un pouco a sensación, e creo que é un erro por parte, seguramente, pois, das estrategias políticas de Galicia,
de que eu, como músico, teño a sensación de que a lingua é un tesouro fundamental, pero a música per se tamén o é. Seguramente a propia fonética por si mesma tamén o é, tradicións que están vivas tamén o son. Non sei se un pouco por mimetismo, pois das estrategias ao mellor de Euskadi e de Cataluña, que son países pois máis modernizados seguramente, con esa revolución industrial un pouco máis presente. Eu non vexo que a música tradicional ali está tan viva como aquí. Sabe, un pouco revival a moitos niveis. Dame pena un pouco que aquí non se valore máis, como que centrámoslo todo na lingua como bandeira única. Pero, bueno, no caso de Cataluña e de Euskadi, eu creo que ten unha razón de ser, porque seguramente das cousas máis vivas, ¿no? Pero creo que en Galicia, en xeral, temos outros aspectos tamén que serían moi destacables e que, ao mellor, están un pouco en perfil baixo. Eu faría esa pequena... esa pequena... bueno... visión deste asunto. Como arqueólogo, como antropólogo, tedes a sensación de que hai tradicións, o sea, que isto non é só a música, vamos, que noutros aspectos, que ese continuum está vivo e que fai país tamén. Sí, a ver, efectivamente coincido contigo en que vivimos nun lugar privilexiado. Eu lembro cando estive facendo un traballo sobre os curros, que aparte cando lle contas isto a un estranxeiro, claro, alucinan, non? Cando lle explicas que é un curro, porque non hai nada semellante creo que en unha parte do mundo, me parece, polo que estive intentando buscar. E o sorprendente que quitando o curro o famoso curro na estrada de Sabucedo, hai un montón de curros que se fan para eles, para os veciños. Non son nin actividades turísticas, nin se fan para que vayan visitantes. De feito, cando vai un señorito da cidade como a min a facer fotos e a tal, es que, bueno, igual casi te pasan os cabalos por encima, non teñen ningún miramento. Me encanta porque realmente o vives tal como é. E o increíble, bueno, afondando no estudo dos curros, cando dime conta que a distribución das representacións de mandas de cervos e de cabalos na arte rupestre coincidía bastante ca distribución dos curros na actualidade. Quero decir, que efectivamente, así como mencionas o da música, incluso hai certas tradicións que parece casi increíble que se tiveran mantido na actualidade. O que pasa que ao mesmo tempo, por un lado, me dá un pouco de medo que se reivindiquen como elementos identitarios e que acabe pasando con todos os curros o que pasou con Sabucedo, non? Que se convierta nun festival turístico, non? Pero, bueno, o tema dos entroidos é algo tamén alucinante, non? Como se conserva. Sí. Ese é un problema que estamos tendo en moitas festividades. Tamén hai no desembarco vikingo, nos entroidos, nos curros, que se están convertindo en festas e están perdendo a súa esencia, que mantivo tanto tempo, non? Bueno, Rafa, douche paso para intervir, logo vou ler un par de preguntas e eu creo que podemos entrar xa no final, porque vamos xa para as 3 horas, estamos nas 11:30 da noite, entón, se vos parece, logo xa entramos na parte final. Vale. No, eu estou totalmente de acordo co que di Manuel, non? Sobre esa... eu a veces utilizo un termo que é da arqueoloxía, que é a potencia. Cando vamos falar da potencia, do sustrato, a cantidade de capas, pues, a nosa cultura ten unha potencia brutal, non? E o que noutros lugares son reseñas etnográficas en libros decimonónicos ou mitos, aquí son realidades vivas. E iso é un tesouro.
que pasa é que tendese a ver eso como algo asociado a coñecementos subsidiarios, cousas de antes, supersticións, todos estes prexuizos, ¿no? Estes aspectos complexos de inferioridade respecto á propia cultura e á propia identidade, cando realmente temos un auténtico tesouro. Non quer decir que a nosa cultura sexa un fósil morto, sino que é tan dinámico, tan potente, que esos ritos siguen tendo funcións e por eso perduran. Entón, por exemplo, as mascaradas. Existen mascaradas en toda Europa, maravillosas, en Bulgaria, pero que aquí temos todas as variantes xuntas, todas as diversidades, todos os matices, todos os ritos que configuran as mascaradas, témolo aquí. Temos tradicións como a das rapas da besta, os curros, que cando deixan de cumprir a función social que teñen, se transforman en produtos turísticos, deixan de ser un rito participativo para ser unha performance. Entón, acabouse. Xa é unha recreación, ¿no? Pero siguen vivos. Decía, por volver a citar a antropólogo que me gusta moito, Levi Strauss queixábase nun libro que fixo no seu día, Tristes Trópicos, unha especie de autobiografía, que tiña que andar 3 meses pola selva do Amazonas, tal, para recoller un mito. E digo, pois pásache por non vivir en Galicia, porque eu saio pola porta, aquí, na parroquia de Alao, podo recoller mitos vivos, ¿no? Que maravillosos, non? Ou como en determinados relatos orais perduran estruturas de ritos pois indoeuropeos, como dixo Manuel. Eso vese claramente. Hai unha relación moi estreita entre o mito e o rito. O rito sirve para recrear e actualizar os mitos. A veces conservamos o mito e perdemos o rito que o reactualiza e podemos entender que nese mito, no estudo do mito, quedan restos dese posible rito e outras veces temos o rito, pero non sabemos o discurso ideolóxico que lle dá fundamento, non sabemos o mito. Temos o rito do entroido, pero cal era o mito que recrea o entroido? Que función tiña esa filandona que vai acompañada, non, destas comitivas, destas alborazos? Tiña unha función. Aí hai unha escenificación de un mito. Igual que na Eucaristía o sacerdote está oficiando un rito que conmemora o mito, pues, da última cena, por exemplo. Entón, claro que temos un tesouro, e temos unha potencia cultural en canto a profundidade maravillosa. Eu lembro estar dando charlas na Universidade do País Vasco, en Vitoria, ou en Deusto, falando sobre a cultura da morte en Galicia, que se vai perdendo moitas cousas, e ao acabar viña xente maior e me decía, aquí en Euskadi antes era así, pero que aquí sigue sendo así. Entón, pódelo experimentar, pódelo ver, está vivo. E eso é unha sorte non só para nós como investigadores, sino unha sorte como consumidores da nosa propia cultura, porque nos permite ter un marco donde desenvolvernos como persoas e sentirnos conectados a esa tradición identitaria que cada un pode remontar a donde quera e que fai que nos sintamos partícipes dunha colectividade viva. Gracias a esta temos unha das bandeiras máis antiguas do mundo, ainda que non a usemos. Eso usemos o escudo, pero temos cousas fascinantes. Pouco marketing, pero bueno, pero as cousas boas hai que guardalas ás veces para hai que ser un pouco egoísta, ainda que un pouco de proxección para fora tampouco viña mal. Pois sí. Eu vou comentar a súa pregunta brevemente. Bueno, din por aquí nos comentarios, Ana, que ela é catalana de nacemento e que efectivamente a música tradicional e a cultura non está tan presente como en Galicia. O de Teis tamén comenta que relacionado coa música en Euskal Herria e Cataluña, que Pajunquera era o que dicía que non daba crédito do exército musical que hai en Galiza e no mundo tradicional e que choca visto dende eses e outros países, non? E logo, xa, en cuanto a pregunta, que un ano la deixaba esta semana unha persoa de Sanabria, e é sobre os sons, as mascaradas, estas mascaradas de inverno. Por unha parte, os sons, falábase que as alboradas son sons músicas para iniciar o día, que o gaiteiro iba polas aldeas para ir sacando a xente, non? Sin embargo, aquí, os folións saen en moitísimos sitios a noite, saen a bailar, saen a tocar, e ademais preguntaban por outra parte que as máscaras de inverno, por exemplo, en Sanabria, no norte de Portugal, en Tras os Montes, que saen xa tamén moitas máscaras en decembro, en xaneiro, mas, sen embargo, eles vían que en Galiza
aínda que se iniciaba xa 1 de xaneiro, vían que se concentraban a maioría das máscaras neses días de febreiro. E por que sucede iso, non? Por unha parte, eses sons, os folións nocturnos fronte á alborada, que serían nos primeiros momentos do día, e pola outra parte, comentaban de por que hai esa cantidade de máscaras neses territorios que saen ao longo de decembro, xaneiro, sin embargo aquí se concentran uns poucos días. Bueno, se caís a primeira parte podo facer un comentario e xa vos paso a palabra. O tema é que, bueno, este tipo de festas tampouco era un día, verdad? Eran moitas veces varios días encadeados. Bueno, moitas alboradas eran despois de unha longa noite tamén. O sea, moitas veces a mesma melodía que podes percibir na alborada era utilizada de outro xeito pois nun pasacorredoiras ou isto, Almuíña, por exemplo, noso amigo da Central Folk comentaba casos fascinantes de brindeiros do Courel que utilizaban melodías de muiñeira para facer un brindo, non? Esa mesma materia melódica utilízala para moitas funcións. Entón, evidentemente, a gaita funcionaba durante todo o día. O sea, funcionaban moitas melodías similares en alboradas, en danzas de espadas, en muiñeiras, bueno, é como un continuum. Eu non me imagino as cousas tan separadas. Un pouco como dicía Jamberina, ¿no? Que estaba todo moi unido, ¿no? No fondo era todo parte, pois o mesmo, as materias melódicas eran intercambiables. Todo voso. Comenta aquí Jambrina no chat, son inciso, comenta Jambrina no chat que o carnaval rural, o Antruejo, é máis a fins de decembro e principios de xaneiro. Sí, a ver, son varias cousas interesantes, pero bueno, como dixo Carlos, entonces hai que ter en conta tamén en que momento e o significado desas melodías. Non o mesmo o son que a música, non? É dicir, bueno, polas mañás se toca a alborada, pola noite tocan o folión, é que os folións non tocan dentro do serán, nin no baile. Os folións tocan nos ritos de convalatorios dentro da comunidade, non? O folión vai tocando os bombos, vai toda a comunidade unida, cando se vai as visitas a outras aldeas, xúntanse os que reciben e os que veñen, e de algún xeito, e isto ten que ver co que decía Manuel, do espazo-tempo, porque eu falo do concepto espazo-temporal, xunto, esa comitiva do entroido ou das mascaradas, o que fai, neses ritos petitorios, neses ritos de cuestación de casa en casa, primeiro elevar esa alegría do entroido, despertar todos esos significados, pero aparte está reafirmando as fronteiras do espazo da comunidade. Igual que a procesión sai do adro, chega ao cruceiro e volve ao lugar. Reafirman nese momento do ano as fronteiras da comunidade. De feito, se ti entras na aldea ao lado, tens que pedir permiso. Hai un rito para traspasar a fronteira, porque as fronteiras sempre son sagradas. Entón, temos a música pola mañá, as alboradas, anuncia ese espacio-tempo novo, esa transformación. Pero a música, despois de baile, no baile nocturno dos entroidos, normalmente podían coller cousas de alborada, pero era outras músicas. Por as noites, nos días previos do entroido, anuncian con cornos, co son. Dentro do entroido, nos ritos de ambulatorios, poden ir os folións, ou a veces, diante a comitiva, vai o gaiteiro. Con esa alegría. Entón, depende do momento e depende tamén, ¿no? do significado e do espacio-tempo. Non é algo, como di Carlos, tan así. Hai que entender claro. a estrutura que está detrás. E o tema das mascaradas, as mascaradas do inverno, realmente, en toda Europa, empezarían en defuntos. Ese sería o arranque, o tempo de defuntos, ¿no? Sabemos que en determinadas épocas, por exemplo, en contextos célticos, era unha festa importante, non é equinoccio nin solsticial, está no medio. No tempo de defuntos, en algunhas zonas de Europa, nas illas británicas, xa saían enmascarados. É o tempo en que chegan as ánimas. É o momento da oscuridade, da pérdida da luz, o momento que xa non se traballa no campo, todo está morto, chegan as ánimas. Nós tamén nos enmascaramos nos magostos. O que pasa que o que facemos é un sistema de enmascaramento do máis básico que era, que é emborrallarse a cara, pintarse a cara cos carbóns e coas castañas.
Aí empezan as mascaradas. Concéntranse fundamentalmente no ciclo do Nadal. E a última das mascaradas do inverno é o Entroido. En Galicia, a maior riqueza de expresións de mascaradas concéntrase nesa última fase que é o Entroido. Noutras zonas da Península Ibérica danse máis no Nadal. En algúns sitios de Europa, pues, incluso aparecen en difuntos. Porque aquí, cando existían tamén, no Nadal, existían, obviamente, estos ritos de cuestación con estas mascaradas, se conserva máis asociado o tempo final do inverno, o Entroido, en outros sitios máis no Nadal? Pois non o sei. Non o sei. Pero hai que entender todo ese espazo entre defuntos e o Entroido, que é o reino das mascaradas. As ánimas chegan en difuntos, deixase a comida, non se deixaba só un acceso para que nos acompañen, están no ciclo do Nadal. Hoxe en día eu coñezo xente que en Noite Boa deixa pratos en riba da mesa, temos falado, para os familiares defuntos. E cando chega o Entroido, hai que decirlle adeus. Volven ao seu espazo-tempo para o seguinte ano, cando se regenera, volver outra vez. E iso ten que ver moito tamén con este mundo das mascaradas e da regeneración. E, por último, unha cousa relacionada tamén co que dixo Manuel, do tema da importancia da xeografía, do espazo, do tempo e da astronomía. Como sabemos que chegaba o Entroido ao final do inverno, ao comezo da primavera, entre outras cousas, e a necesidade de facer ese último rito das mascaradas? Cando o oso sai da hibernación, que coincide coas lúas, os ciclos lunares da lúa nova. Por eso o oso é un dos protagonistas en todas as mascaradas de Europa do Entroido. El sai da cova para anunciarnos que acabou o inverno, según o ciclo lunar que corresponda. Non é todo malo. ¡Qué maravilla! Bueno, claramente Rafa é máis búho que alondra. O sea, Rafa, ti estás on fire, bueno, eu son moi de traballar de noite, me quedo tranquilo, entón escribo e tal, entón de tarde moi tarde, o sea que non teño problema. Sí, eu creo, non sei se ti, Carlos, tes algunha reflexión final para ir dando peche para deixar a Manuel e a Rafa ir a dormir, que aparte me consta que Rafa se estivo dando clases pola tarde, agora ten clase pola noite, e a partir das 10 xa son xa ten que cobrar nocturnidade, entón nada, non sei se tes algunha reflexión final, Carlos. Fíxate, é unha auténtica maravilla, o sea, estar falando de cuestións comuns con un antropólogo, cun arqueólogo, con musicólogos, o sea, tantas veces escoitamos aquelo de a nosa música non está demostrado que vaya máis alá do romanticismo, como moito as muñeiras no barroco, non está demostrado, non está escrito, e de pronto, facendo estes equipos multidisciplinares, estamos chegando, de pronto hai xente que está estudando as músicas dos bardos de Gales, das liras atlánticas, xa temos partituras daquelas liras atlánticas, a double tonic famosa que atopamos nas liras e nas gaitas. De pronto, Manuel Santos atopa liras moi semellantes ás que se atoparon en Bretaña e en Escocia, aquí en Galicia. O sea, estamos conectando todos estes mundos. Eu creo que estamos ante un momento interesantísimo. Van xurdir cantidad de cousas. E a mí o que me encantaría sería algunha vez, pois, non sei, levarvos, Rafa, Manuel, ao escenario con nós, facer cousas xuntos, porque creo que é super interesante todo isto. Eu encantado de estar con vos, vamos. Placer compartir con Manuel, contigo, con Borja, estas conversas que creo que son tan necesarias para, de verdad, mostrar pues, esta multidisciplinar a hora de achegarse a temas tan complexos como os que estamos tocando, que sempre unha soa perspectiva non é é necesario abrir as nosas lentes a hora de afondar nestes temas. Simplemente decía o meu mestre, contaron unha vez un mestre arqueolóxico, Felipe Criado,
que moitas veces as grandes ideas non xurden nos laboratorios ou nos sitios de investigación, sino que moitas veces xurden nas cafeterías da universidade, cando, por exemplo, un arqueólogo se encontra con un químico e empezan a charlar. Ou se encontra un arqueólogo con un físico e se poñen a falar cada un da súa investigación e nese momento encontran un punto en común, non? E aí cando nace esta interdisciplinaridade é onde moitas veces nacen ideas inesperadas e onde se rompen, digamos, muros de investigación e permiten ver novos horizontes. Por iso tamén estou encantado de estar con vos, de falar de todos estes temas e nada, que a continuar, vamos. Encantado de continuar con vos. Pois, Borxa, estamos nas túas mans, de verdade que é un placer. Orgullo Galego, estades a facer unha laboura increíble. Bueno, ti un crack. Nada, eu agradecervos a vos. Rafa, que pasa a ir agora, non? Rematar isto pasa a irse a... Bueno, un homenaxe aos amigos do Antoio Ribeirao de Santiago Arriba que este ano non poden sair con unha máscara de volante. Unha das expresións máis impresionantes das máscaras que nos levaría a falar incluso de alguna representación da Turquía neolítica. Pero bueno, ese é outro tema. Os volantes e chantadas, sí, señor, sí. Nada, eu eso, agradecervos, Rafa, Manuel, o resto da xente que participou, a Carlos especialmente. Eu creo que foi unha conversa super interesante, moitísima información, que eu creo que isto daba incluso para organizalo en 2 días e estar falando aí de tantas cuestións tan diversas. Para nós é unha honra poder contar cunha conversa así como a de hoxe. Ademais, hoxe eu fixábame no chat que había aí comentando unha rapaza de 19 anos, un rapaz de 25, unha muller de 60, un home de 55, se había xente de distintas idades, distintas xeracións, moi interesantes, aportando comentarios moi interesantes e que nada, eso, agradecervos. Nos agora vamos a despedirse a xente, a vos deixarvos marchar xa e comentar que, bueno, que mañá vai quedar isto subido en YouTube para que non puidera estar toda a conversa, porque xa é moi tarde, pero si poida haber eso, pois, anaquiños ou que era vela inteira e non puidera estar. Entón, nada máis, darvos as grazas novamente e deixo-vos xa marchar. Vale, gracias a ti, Borxa. Boa noite, gracias. Boa noite a todos. Parabéns. Chao. Chao. Vamos a ver. Bueno, a ver que comentades por aí polo chat. Vamos a despedirnos xa.